Hola, eu chamome Dolores, son nai de dous nenos de terceiro e cuarto de primaria do Colexio de Frións. Encantadísima de que estudie en galego, porque nós aprendemos galego, os pais que non aprendemos cando tiñamos edad escolar, que si falábamos galego no cole nos decían que non nos entendían, que teníamos que falar castelán. Aparte de que nos gusta moito de que falen galego, vemos que a única forma de aprendelo é no cole e de que o falen, porque por fora están continuamente falando castelán cos amigos, cos compañeiros, escriben en castelán as súas cousas. Entón a única forma de que non desaparezca totalmente sería esa, seguindo estudiando no cole, aparte que nos aprendemos tamén. E aparte deso, temos a experiencia nós e eles de pequenos de estar en Suiza, no estranxeiro, e aí sí que conviven con varias lenguas diferentes sin ningún tipo de problema. Eles falan no cantón alemán que nos estudemos, falan o seu suizo ou alemán sin ningún problema, escríbeno, no cole teñen a súa clase de alemán, a súa clase de francés, despois aprenden inglés, aprenden italiano, un montón de lenguas, conviven con varias lenguas sin ningún tipo de problema. En calquer cousa que vas a comprar nunha barra de pan está escrito en 3 lenguas diferentes. Eso, non hai problema ningún, porque se aprenden galego no cole e dan as materias en galego, van a saber falar igual castelán, todo eso. O sea que non é a desculpa esa de que non van nin a saber falar castelán se salen de aquí, ou de que non van a aprender outras lenguas. Dá unha moi mala desculpa, nos parece eso. E que por eso, encantadísimos de que lle den galego e que non lle quiten aos nosos filhos. Hola, chamo Sara Martínez, veño do Colexio de Estediadoura. É un colexio onde todos falamos galego, polo menos a maioría. A pesar disso, temos moitísima sorte, porque somos para min afortunados, posto que outro día, comenzando cunha nena de 5 anos, falábame: Sara, en mi colegio hai un niño que habla galego. Ah, sí, pois, que pasa? Es que eu creo que é de outro país. É unha lingua de outro país o galego. Eu non o vexo normal, a mellor nós temos a sorte e podemos falar, pero as novas xeracións non lle están enriquecendo con esta lingua e están impoñendo o galego ou o castelán. Eu creo que sacándonos horas de galego, pois non poderían eles tampouco gañar esa lingua que para nós é importante, posto que é a nosa. Hola, chamo-me Marisa Alonso, sou membro da APA do Colexio de Aguiño, teño 3 nenas pequenas de 5 anos, de 9 e de 11. Estudian no colexio, en Aguiño a maioría da xente fala galego ou gallego, cada un o que aprendeu, non? Eu, a verdade, o estaros aquí xetos un pouquinho de tristura, porque é unha pena que veñamos aquí a defender algo que non deberíamos ter que defender, non? O sea, nin apoiar. Nós vivimos en galego e o normal é que non nos lo quiten. Penso que isto é un retroceso, un paso atrás o que está facendo o actual goberno, non? A lingua penso que é un dos patrimonios máis apreciados que temos, porque é como nos desenvolvemos, como falamos coa xente, como nos comunicamos, non? Entonces, penso que non se debe renunciar aos orixes que temos, a nosos pais, a nosos avós, que os nosos avós sí que falaban mellor que nós. Eu, por exemplo, coa edade que teño, eu aprendí a ler e a escribir en castelán. Sin embargo, na miña casa e no meu entorno sempre se falou galego, e se sigue falando galego. Sería absurdo que as miñas fillas me pusiera a falar en castellano. O sea, non me ten sentido, non? Tanto eu como pai e como a miña familia. Eu creo que o galego hai que promocionalo, coidalo, protexelo. O sea, é de sentido común, que é un dos sentidos, o apoialo. Hai algo que me molesta, que crea conflitos entre a xente. Que eu tamén quero que fale castellano. Claro, cantas máis linguas, mellor. Inglés, chinés, que é o máis falado do mundo, francés. As linguas non nos restan.
E os nenos son como esponxas, teñen capacidade para aprender de todo. E canto máis novos, mellor. A nosa nos costa máis traballo. Eu teño xente, familia que está en Madrid, falan con nos en galego, alguén falan o castelán, falan en francés, no que lle faga falta. Entón, eu pido para a nosa lingua respeto e sentido común. Gracias. Hola, son Eulalia Abreu, son de Asados, Rianxo, teño unha nena pequena, unha nena de 5 anos que estudia terceiro de infantil no CEIP Ana María Dieguez. Considero que o tema do galego non debe de ser usado como un arma de conflicto. Unha lingua serve para comunicar, unha lingua serve para que nos entendamos. E, polo tanto, a escola, como é e debe ser un lugar de entendemento, nela deben de coexistir as diferentes linguas. As linguas, polo tanto, tamén deben de ser tratadas en función da consideración que teñan e do cuidado que teñen dentro da sociedade. Sabemos que o galego parte de certo desfavorecemento en relación coas outras linguas. Polo tanto, nos centros educativos débese de apoiar e fomentar a lingua galega, sendo a lingua non só elemento de comunicación, senón que, neste caso, un dos elementos identitarios que máis forza nos dan, que máis nos representan, e, polo tanto, se non a coidamos, perdidos vamos. E, ademais, hai un fragmento dun poema moi coñecido que di: Galicia somos nós, a xente máis la fala, se buscas a Galicia, en ti tes que atopala. Pois saber se estes que andan a troulada da lingua facendo conflito, que busquen a lingua e a ver se a atopan. Mais intervencións por aí? Non me preguntan nada.